Un dos puntos de maior atención no Barbanza era Boiro. Neste concello foi investido o alcalde José Ramón Romero, do Partido Socialista, cos apoios do Bloque Nacionalista Galego, Boiro Novo e Iceboiro. O Partido Popular votou o seu candidato, Xoan Xosé Dieste, e Cidadáns o seu, Carlos Rodríguez Muñiz. Ábrese agora unha nova etapa. O Partido Socialista ostentará un goberno en minoría composto tan só por cinco edís, polo que deberá buscar acordos puntuais con outras formacións para sacar adiante as políticas municipais. Esta será a intención do novo rexedor, que expresou a súa vontade de cumprir cos compromisos adquiridos durante a campaña. E, bueno, e pedir o apoio de todos os concelleiros, de todos os partidos aquí presentes, naturalmente tamén ao personal do concello, para que todos rememos na mesma dirección e facer de Boiro un pobo paz, un pobo onde se poda vivir, donde teñamos bos servicios e, bueno, eu creo que todos podemos e si se quere se puede. Tamén en minoría gobernará o Partido Popular en Ribeira. Ao final non houbo acordo entre o resto de forzas da oposición e o popular Manuel Ruiz repetirá 4 anos máis como alcalde da capital barbanzá. Nas próximas datas, acercar posturas con cada un dos grupos. Partimos de cero. Cando teñamos o pleno de organización, espero partamos de un punto común entre a maioría dos grupos. Si é de un, de un si é de dous, de dous. Non vou excluir exclusivamente a ninguén. Si é de todos os grupos, moito mellor pa Ribeira. En Rianxo, Adolfo Muiños volverá a gobernar por terceiro mandato consecutivo. Nesta ocasión, aos seis edís do BNG haberá que sumarlle tamén os catro do Partido Socialista, grazas ao acordo asinado con esta formación. Con el afiánzase a estabilidade, 10 dos 17 concelleiros da corporación, o que permitirá poder desenvolver os proxectos con maiores garantías. Tampouco houbo cambios de última hora na Pobra, onde Xosé Lois Piñeiro volverá a gobernar en minoría, esta vez reforzado con dous edís máis que no pasado mandato, un o acadado nas urnas e outro grazas ao acordo ao que Nós Pobra chegou coa candidata do Partido Socialista, Patricia Lojo, que entrará tamén no novo goberno.